Galicia supera as 105.000 doazóns de sangue no 2024, un aumento do 2% con respecto ao ano anterior. A nosa comunidade sitúase como unha das máis participativas do Estado, con 39 doazóns por cada 1.000 habitantes e ano. Galicia suma solidariedade. A sociedade galega implicouse no 2024 en canto a doazón de sangue, aumentando un 2% os rexistros con respecto ao ano anterior. Tal e como detallou o conselleiro de Sanidade, o incremento producido nas doazóns de sangue permite elevar un punto máis a taxa global galega, pasando de 38 a 39 doazóns por cada 1.000 habitantes e ano, situando a nosa comunidade entre as que contan cun nivel máis alto de participación en todo o Estado, manténdose ao redor dos 3 puntos por riba da media nacional. Acadamos as 105.338, o que supón 1.853 máis que no ano 2023. Este incremento é importante en sí mesmo, polo que significa de generosidade, pero tamén porque permite elevar un punto máis a taxa global de doazón, pasando de 38 a 39 doazóns por cada 1.000 habitantes e ano. Isto sitúa a Galicia entre as comunidades cun nivel máis alto de participación de todo o Estado, manténdose en torno a 3 puntos por enriba da media nacional. Outro dato moi positivo e alentador foi que o pasado ano foron 8.931 as persoas que doaron sangre por primeira vez. O conselleiro animou a toda a sociedade galega a seguir por este camiño de solidariedade, de xenerosidade e de compromiso coa sanidade pública galega. Ademais, a directora da Axencia Galega de Doazón de Órganos e Sangue detallou polo miúdo as cifras de doazón, referindo, entre outros datos, o número e as taxas de doazón de xeito provincializado. Hai un 64% da poboación que doa unha vez ao ano, pero temos un 35,5% que doa entre 2 e 3 veces por ano. Por lo tanto, este grupo é un grupo fiel e a eles pois debemos ter os resultados tamén que temos, non? E xa por riba, con 4 doazóns, un 0,5% da poboación. Agradecer estes 73.421 doadores e doadoras dos que falábamos ao principio, non, ese compromiso, porque eles son os que soportan o noso sistema hemoterápico e nos permiten, como digo, pois dar resposta a calquera necesidade que poida surdir